Ás 6:30, como cada martes, estamos en directo no Conexión Galicia entre as 6:30 e as 7:30. Hoxe de primeiras, o que quero é pedirlles desculpas polo meu estado de voz. Non é o máis axeitado probablemente para estar unha hora de directo, pero con moita auga e coa axuda dos tertulianos esperemos que a miña gorxa aguante. Por que teño esta gorxa, dirán vostedes? Esta é da Coruña, esta fin de semana houve ascenso deportivo, non. Si que me alegro e si que a celebrei, pero non ten nada que ver con eso. É moi probable que sexa polo aire acondicionado, porque en Madrid vai moitísima calor. Calor tamén seguro que pasaron moito sofoco hoxe os estudantes, os alumnos e as alumnas que están celebrando estes días esa proba de acceso para a universidade, que en Galicia hoxe na proba de lingua e literatura castelá tiveron unha sorpresa. Saliulles Rosalía. Pero non Rosalía de Castro, Rosalía a cantante, a artista. Tiveron que analizar un texto que se publicou no xornal La Vanguardia no que se falaba, entre outras cousas, da espiritualidade, da sensación de baleiro social que hai ás veces tamén nas letras das cancións. Estarán ou non estarán espirituais hoxe os nosos tertulianos e convidados? Imos preguntarlles a eles directamente. Javi Casqueiro, que tal, xornalista galego del País en Madrid, moi boas tardes. Buenas tardes. Yo, Rosalía total. Rosalía de Castro y Rosalía la cantante también. Me gusta mucho. Sí, pero xa a proba de acceso á universidade queda lonxe, eh? Bueno, sí, desde luego a mí sí. Pero también me parece que a los chavales, seguramente a las chavalas les parecerá más cercano Rosalía la cantante que Rosalía de Castro. Seguro. Y estarán más habituados seguramente a leer o a escuchar sus textos. Y me parece interesante, ¿no? Acercarlo a lo que ellos viven y a lo que a ellos les gusta. Rafa Cabeleira, Rosalía de Castro ou Rosalía Rosalía? Eu uso máis de Rosalía, pero sin quitarlle ningún mérito a Rosalía de Castro. Claro. Teño moi bons recordos da selectividade. Esta mañá escoitaba que o pasan casi peor os pais que os fillos que se presentan ás probas, o cal me chama moito a atención e tampouco nos dá un pouco unha medida de como están cambiando os tempos, non? Sí. Meus pais non se preocuparon moito pola miña selectividade. Claro, que é verdade. Eu tamén escoitaba eso, e que ora as familias é certo que están moi pendentes, por entre outras cosas, a través dos teléfonos móviles e tamén nos medios de comunicación e nas redes sociais que ao instante, o momento, case en tempo real, sábese cales son os temas que saen, os exames. Entón, claro, é certo que as familias que están estudando estes días ou acompañando os seus fillos e as súas fillas din, ai, pois justamente isto non o estudou, ou isto sí, tamén lles caeu a xeración do 98. Esta mañá os estudantes galegos. Paula Fraga, que tal? Moi boas tardes, xornalista galega en Madrid. Bieito Rubido, que tal? Moi boas. Boas. Lembrades a selectividade, que xa non se chama selectividade, pero aínda así seguimos la chamando selectividade. A mí pásame tamén que eu creo que os meus pais non estaban moi preocupados. Que ademais daquela eu, como tiven que vir a Madrid, foi das poucas veces que a súa vez a Facultade de Xornalismo tamén fixo proba de acceso, porque era moi pequeniña, podía admitir a moi pouca xente no ano 76 e fixo unha proba de acceso tamén. Fixemos a proba de acceso á universidade e despois a proba de acceso á facultade. Pero dito isto, con Rosalía eu teño clavado un cravo no corazón, e é que utilicen a Rosalía con un texto da Vanguardia. Como se non houbera xornais en Galicia, como se a Xunta, en fin, tanta autonomía, tanto galeguismo, tanto tal, para ir buscar un texto á Vanguardia de Barcelona. Eu escribín algún en Pontevedra e Rosalía, igual o podían aproveitar. Sí, oye, ainda quedan varios exames da prova de acceso á universidade. Seguro que en calquer xornal de Galicia hai un texto sobre Rosalía merecedor de ser analizado polos nosos rapaces novos. Pero bueno, Pois mira, ese apuntamento non o pensara eu, pensar un texto xornalístico para analizar, pero é certo que era un texto de María de la Pau Janer, que era de La Vanguardia. O poema de Rosalía de Castro tiño un clavo clavado no corazón. Ahora xa non tiño nin clavo nin corazón. Bueno, non imos quedar sin corazón. Paula Fraga, que me contaste da túa selectividade? Pois os meus pais sí que estiveron pendentes. Eu creo que eu son xa unha xeración posterior que xa... Sobreprotegidos. Un pouco sobre... Sí, teño 37 anos e os meus pais sigo sendo a súa pequeniña. Un besiño, papá e mamá. E teño moi ben recordo daquel día, cos nervios, pero bon recordo coa ilusión de comenzar unha nova etapa de formación e demais.
Bueno, pois precisamente con esa idea de que iniciedes unha nova etapa e que sexa para ben, desde aquí, desde Conexión Galicia, todos os que estades preparando esa proba de cara a facer unha formación e mostrar pois, o mellor do que levades estudando todos estes meses de atrás e todos estes anos, moitísima sorte desde aquí e que poidades estudar todos a carreira que queirades ou a formación que queirades. E falando de carreiras, houve unha carreira este domingo un tanto curiosa. Xa sabedes que neste programa moitas veces o que nos gusta é dar un xiro radical e, ademais de darlle contexto á información destes últimos días, ás veces buscamos unha nova curiosa ou que nos chama a atención por algún motivo para comentala tamén con vostedes. Esta fin de semana, o domingo, en Zaragoza, houve unha carreira de parrulos de plástico biodegradables. 20.000 parrulos de plástico, aí estamos vendo ese momento, botáronos, non o vemos, a ver, hai un camión xigante que botou eses 20.000 parrulos de plástico, aí estamos vendo en amarelo, o río Ebro. Cal é o obxectivo? Cada persoa que, aí estamos vendo, cando volcan eses 20.000 parrulos de goma xeolocalizados o río Ebro. Digo, é por unha boa causa, para loitar contra as enfermidades neurodexenerativas, porque cada un deses parrulos leva no seu interior ou levaba un GPS, e cada persoa que quería participar nesa carreira por 5 euros podía apostar por un deses parrulos. Os parrulos lanzáronos o río Ebro en Zaragoza, e os primeiros que chegaron levaron premio, entre outros unha viaxe ao Caribe, e outros premios ademais. A cousa, digo, ademais de vistosa e curiosa para que nos a comentemos, tamén ten un fin solidario moi importante, que é esa recadación de fondos para as enfermidades, para loitar contra as enfermidades neurodexenerativas. A cousa curiosa foi esta fin de semana en Zaragoza, pero se a vostedes lles chama especialmente a atención e queren participar, saiban que haberá outra oportunidade de participar na, teño aquí escrito, Estropatada, chamase esta carreira de patiños de goma biodegradables. En outubro, o día 25, van facer exactamente o mesmo en Bilbao. Dicimos, unha cousa curiosa, unha festa en familia, pero tamén para recadar fondos contra as enfermedades neurodexenerativas. Dito isto, deixamos a marxe xa as novas curiosas e imos as novas, digamos, un pouco máis serias e de máis peso, que son normalmente as que lle damos contexto aquí neste programa no Conexión Galicia. E ademais, hoxe desde aquí, desde Madrid, miramos con especial atención e interese a Galicia, porque vai ser Galicia, en principio, se todo sae segundo previsto, que parece que sí, o primeiro lugar de toda Europa onde unha fábrica chinesa vai fabricar ou ensamblar coches eléctricos e híbridos. Falamos da compañía MG Motor. Quen quere comezar a comentar esta novidade que é importante porque... non sei se tan importante como para que se nos escoite desta maneira, pero en principio podería xerar máis de 2.000 postos de traballo entre postos directos e postos indirectos. Javi, que vexo aí que está xa desexando. Sí. Además es que es verdad que ha sido una noticia estupenda, que tiene muchos frentes para comentar, ¿no? Pero el primero de todos, y Vito y yo hemos trabajado en La Voz de Galicia en Ferrol, para una comarca que ha sido asolada, ¿no? Después de la reconversión industrial de los 70, en la que se han prometido, todos los gobiernos han prometido muchísimas proyectos, factorías, empresas, instalaciones que luego no llegaban. La gente en Ferrol, que es nuestra ciudad, estaba muy desengañada. Ha habido una época en la que Ferrol ha llegado a perder, si te ponemos a calcular el momento álgido de censo y la situación actual, estamos hablando de una pérdida de 35.000, 40.000 personas de censo, que es muchísimo para una ciudad. Se ha notado muchísimo en estos años, pero yo ya empezaba a notar, estuve recientemente allí, visité además el puerto exterior, que es donde se va a instalar esta factoría, además de en Aspontes, y esto es un proyecto que si sale, que parece salir, que va a salir, seguramente es uno de los más importantes que se haya instalado en Ferrol después de esa terrible reconversión industrial. Y también te subrayo, porque creo que es importante y porque he tenido acceso a esa información, que en este caso, lo digo para los que cuestionaban los viajes a China de los responsables políticos y para qué se va a China, y el presidente y la vicepresidenta segunda y el presidente de la Xunta, la información que yo tengo de primera mano es que en la Xunta de Galicia están contentos con la colaboración y el trabajo que ha habido con el Gobierno central. Han ido los dos, ha ido Pedro Sánchez, ha ido Alfonso Rueda, han trabajado al unísono y parece que ha dado buenos frutos, y yo me alegro porque es una noticia fantástica para Ferrol, para Galicia y para España. É certo que esa colaboración de todas as administracións tamén era algo que destacaban desde o propio grupo investidor.
Vamos a ver, a empresa que vai a facer a inversión chamase SAIC e pertenece ao Concello de Singapur. De Singapur? Perdón, de Xangai. Para que entendamos un pouco como é a economía en China. É dicir, a propiedade de SAIC, MG é a marca, que é unha marca inglesa que mercaron eles, como mercaron Ebro, como mercaron Volvo. É dicir, ollo que os chinos podense facer con todo o gran mercado europeo de automóviles, donde España era a segunda fabricante despois da Alemania. As políticas da Unión Europea en torno ao mundo do automóvil están a favorecer moito a China, e aínda que probablemente globalmente podamos ter certas inquietudes sobre o sector automobilístico en Europa, para a comarca de Ferrol non cabe ninguna dúbida, coincido con Xavier, que esta é unha moi boa noticia, porque Ferrol necesitaba un empuxe depois da reconversión naval dos primeiros 80 do século pasado. Ferrol agora vive un momento moi bo, hai que ter en conta que Navantia tamén está en un dos momentos máis estelares, e que a demanda que hai precisamente de contratos de defensa non só o está facendo as famosas F-110 ali no asteleiro de Ferrol. Está a construir tamén un barco destos logísticos que é moi importante, e é probable que dentro dun tempo poida incluso abordar o megaproxecto naval que é un portaaviones. Facemos un porteronaves que son máis pequeniños, o portaaviones é moito máis grande, e estás a falar da posibilidade de que Navantia Ferrol o chegue a facer. Todos son boas noticias nese eido. Ademais, efectivamente, a razón pola que escollen Ferrol é pola súa situación xeográfica, porque o mercado máis importante que ten esta compañía é, curiosamente, o Reino Unido, o Gran Bretaña, porque siguen mercando moito os MG. Entón, máis que ser unha planta que vai a fabricar coches, vai nos a ensamblar. Pero aí a clave está entre as Pontes e o Porto Exterior de Ferrol. Pero para Ferrol é unha magnífica noticia, sin ninguna dúbida. Rafa, podería ser unha realidade o inicio da construción desta factoría no ano 2027. Iso é o que está agora mesmo sobre a mesa. Sí, sería unha noticia fantástica que se faga canto antes, non? Porque despois dos desenganos e os sinsabores que leva sufrido Galicia en canto a proxectos industriales que ao final non saen arriba, creo que este ten todas as cualidades, todas as características para que se convierta nunha dos grandes fitos da industria galega nos últimos anos. Unha das cousas que me contaban que era moi importante para a empresa chinesa era unha colaboración, que notase unha colaboración activa, extrema, entre todas as instancias gubernamentais. O Goberno de España, Xunta de Galicia, oposición, porque, polo que teño entendido, eles sí que quedaron un pouco, non direi escaldados, porque a eles non lles tocou, pero non lles gustou todo o que sucedeu a raíz da non implantación da planta de Altri en Lugo, non? Isto que un día se votou no Congreso de Galicia, que despois non chegou ao Porto. Este tipo de cousas parece ser que a esta xente non lle acaba de gustar moito, pero ao final... Están moi acostumados, eu estive ainda non estaban acostumados a ter oposición, de maio, ningún tipo en de China. proxecto. Estuve precisamente tanto en Pekín como en Xangai. Claro, A ver, Vieito, ti tes algo que ver con esta negociación? Non teño nada que ver, pero teño moita información. Eu sei Contánola que, por toda. exemplo, sei que Rueda foi moi importante, pero dentro da Xunta foi moi importante o traballo de María Jesús Lorenzana, que me contou a min desta historia, supoño que outros xornalistas tamén, bastantes meses atrás, pero pidiu, oye, é tan importante para nós que non se vaya a frustrar porque filtremos o feito. O que sí quero dicir é que a nosotros en Xangai, a un grupo de xornalistas españois, enseñáronos os 5 grandes desenvolvementos urbanos que van a facer ali. Unha zona todo maravilloso, e ademais agora están facendo xa con uns criterios medioambientales espectaculares, non? Entonces, un barrio para a sanidade, un barrio para a educación, outro para as novas tecnoloxías, con todo. Bueno, pero cal era o problema? Ou a ventaxa? É que ali dice que se fai, e faise. Ali non hai dúbidas, entendes? Xa se pode opoñer quen queira, claro, é un réximen como é. Ten as súas ventaxas e os seus inconvenientes.
parece unha moi boa noticia e non podemos máis que celebrala sen ningún tipo de crítica de ai, que se faise Pero, negocios. Paula, Sí, sen ningún tipo esperaba o pero. Non. Hoxe non hai peros. Non hai peros porque Pero además se creo sai que adiante, se se sería o sae pero, adiante. Bueno, din que en 2027 comenzará a construirse, que en 2028 xa será unha realidade. Tanto Aí esos, poderían comezar a sair os primeiros vehículos un ano efectivamente. despois, pero bueno, todo eso Sí, sobre o papel, que é certo que o sí. papel aguanta todo, despois veremos, Aguantao pero todo, pero falan de 2.300 postos de traballo, Sí. falan además tamén de centro logístico nas Pontes, además da fábrica en Ferrol. A min pareceme unha moi boa noticia e pareceme que as colaboracións empresariais que podan axudar os traballadores españois que veñan de China, benvidas sexan, independentemente de quen de se tuvo máis presenza o goberno central ou o goberno autonómico nas negociacións, porque paréceme que isto si poñer os intereses nacionais e dos traballadores españois por encima de ningunha outra cousa. é certo que ten que ver tamén, hai que dicilo, cos aranceis. Claro. Por iso elixen esta ubicación os chineses. Home, que iso é unha gran ventaxa, sabes? Porque si estes coches para sair a outros mercados non van a ter os aranceis como se foran feitos na Unión Europea. E iso é unha ventaxa. Pero iso pasaríalle, por exemplo, a unha fábrica de calzado chino que as pezas as traen de China, ensamblanse en Elche e salen como un produto español. Claro, é que a idea é... Quen fai a trampa fai... Para os chineses a idea é que eses vehículos, en principio, poderían saírlles un 43% máis baratos do que lle sairía se non ubicaran esa factoría ou, de momento, esa fábrica de ensamblaxe na Unión Europea. Estamos dicindo, chega a Galicia, por que Galicia? Fixémoslle esa pregunta ao director de marketing de MG Motor e isto foi o que dixo. Galicia cumple los requisitos para que MG haya decidido que sea la futura localización de la primera planta de MG en Europa. ¿Por qué? Tiene acceso a mano de obra cualificada, tiene una red de proveedores plenamente ya establecidos con perfecta capacitación, tiene acceso a puertos marítimos como el Ferrol, que permite la descarga de buques roll-on, roll-off. La idea es que los primeros coches salgan de la cadena de producción de la fábrica de MG en Galicia a finales del 2028, con lo cual a principios de 2027 iniciaremos el proceso de creación de la nueva fábrica. Bueno, pois un pouco acaba de confirmar o que estábamos dicindo, non? Que a idea é que comece xa e que en 2028 pudiera ser xa unha realidade. Sabela, el puerto, digo, es que estuve hace un mes viendo el puerto por otras razones de otra empresa que se iba a instalar. No Porto Exterior de Ferrol. Sí, el puerto exterior de Ferrol está absolutamente montado. Había otra empresa que iba a ocupar incluso esa parcela. La Xunta de Galicia ha negociado para que esa empresa que se iba a instalar en esa parcela, porque la factoría china, la firma china, necesitaba más espacio, se va a trasladar seguramente a Arteixo, en A Coruña, para darle todas las facilidades. Ayer el Consejo de Gobierno de la Xunta aprobó las posibilidades de incluir este tipo de inversiones en un plan estratégico para facilitar todas las tramitaciones para que vaya a esa velocidad que tú estabas comentando. Y luego, hombre, es verdad que se van a beneficiar, obviamente, por eso quieren hacer esta historia de los aranceles en España, pero había competencia de otros países europeos y han elegido esa ubicación, con lo cual yo creo que aquí tenemos que felicitarlos porque las cosas se han hecho bien, ¿no? Y yo valoro que, insisto, me parece muy importante para que la gente vea que si se ponen al unísono a trabajar y no a enredar, pueden salir grandes proyectos, ¿no? Y en este caso va a beneficiar, estamos hablando de 2.300 empleos directos en Ferrol, 200 millones de inversión, la primera inversión, pero esto va a continuar, ¿no? Y decía Vito, y es verdad, en Ferrol se empieza a notar un cierto reflotamiento y eso ha sido durante 40-50 años una caída en todos los sentidos, no solo en censo, sino en actividad, en sensación, y empieza a notarse, es una de las ciudades más importantes de Galicia y yo creo que le viene bien a Galicia, le viene bien a España. Totalmente. Sí, é que efectivamente son 40 anos de
Agulleiro, Aguxeiro? aguxeiro, de burato industrial. Entonces, eu creo que sí, que é unha noticia moi boa para Galicia e para España. E logo, unha das cousas que se di é, claro, é que deslocalizan, e veña aquí e cuidado con China porque pode acadar moita cuota de mercado. Bueno, en todo caso, a pregunta é, estamos en condicións de competir con China? Non, en absoluto. Así que o que temos que facer é colaborar con eles, porque ademais dentro de que China, por suposto, é un imperialismo que busca estenderse de forma económica, pero faino desa forma económica pacífica, nada que ver co imperialismo estadounidense. Non quero hablar de xeopolítica, pero ao final pode falarse, porque de feito outro dos motivos por que se ven a España é polos temas de aranceis. Sabemos a guerra económica, a guerra fría económica que entre Estados Unidos e China, que se fixo, entre outras cousas, con esa ferramenta dos aranceis. China busca as oportunidades onde pode, a nivel de aranceis probablemente tería unhas condicións moi similares noutros países da Unión Europea, pero é certo, como decía o compañeiro, que por eso temos que felicitarnos porque en Galicia, en Ferrol, podemos darlle as mellores condicións para que isto sexa o inicio do que o Gallás sexa máis que unha fábrica e 2.300 postos. Agora estará ben tamén saber si eles dan as mellores condicións posibles aos traballadores galegos, non? Se nos vamos a un tipo de condicións top, estilo Stellantis, ou se a mellor nos topamos con algo un pouco máis... No, eu creo que nese sentido está moi... porque non é a primeira vez que se instalan fora de China. É dicir, efectivamente, eles teñen unha cultura de moito esforzo no traballo, pero pensa que eles xa fai moitos anos que se fixeron con Volvo, están en Suecia, están nos países nórdicos, aquí en España quedáronse con Ebro, está traballando, e despois China xa ten uns niveis, sobre todo para determinado tipo de traballadores formados, especializados, un nivel salarial alto na propia China, na propia China. É dicir, que eu creo que aí non vai haber... Home, Ferrol ten un problema, que é unha comarca con unha cultura sindical moi arraigada e rapidamente protestan por calquer cousa. Eu tamén, os meus veciños de Ferrol, porque eu son de Cedeira, pero os meus veciños de Ferrol diríalles que, bueno, Pero eso non é un problema. É unha fortaleza. É unha fortaleza. Sí, así lle foi durante 40 anos, con esa fortaleza. Non, perdón. Eso foi culpa das políticas da Unión Europea que fixo a Perdona, pero da igual. Eres moi nova, tes 37 anos e Casqueiro, non sei se quere lembrar ou non, pero eu poidome lembrar. Mira, en Ferrol había tamén moitas industrias pequeniñas, de outro índolo, non só os asteleiros. Auxiliares. Había unha cultura sindical moi forte, tanto, podo falar eu, do xornal no que empecé a traballar, que se chamaba Ferrol Diario, que esquecerei a asamblea. Non volvemos a salir, non salimos á rúa. Non salimos á rúa, non volvemos a salir nunca máis. É dicir, a cultura sindical de Ferrol necesitaba un repaso pola modernidade. Digo eu, non fales da... Si queres, douche toda a razón na reconversión naval, que non foi a Unión Europea, foi Felipe González, en concreto Boyer, que no segundo Consello de Ministros dixolle, oye, hai que pechar toda a industria siderurgia, os asteleiros e tal. Eso foi Felipe González no 83. Sí, totalmente de acordo, porque Felipe González, además, que o poñen de socialista, vendeu moitísima empresa pública. De feito, foi o presidente que máis empresa pública vendeu. Bueno, había que modernizar o país. Modernizar non ten por que pasar por acabar con os sectores estratégicos. Niso discuten autores. Eu estou do lado dos que pedimos nacionalizacións boas condicións para os traballadores. A min pareceme unha fortaleza, a cultura sindical sempre. En todo caso, veñen a un país que ten un ordenamento xurídico laboral claro e terán que cumplilo e xa está. Bueno, pois veremos se o cumplen, esperemos que sí, estaremos atentos a que o fagan e que sexa para ben, para a comarca de Ferrolterra, tamén para Galicia e en extensión tamén para toda España. Os chineses puxeron ollo en Galicia e aí é onde parece que se van a instalar. Non fixo mesmo o Papa León XIV, que desta volta vai vir a España,
pero non vai pasar por Galicia, esa non é a súa intención de momento. Estará aquí en Madrid, estará en Barcelona e tamén estará nas Canarias e chega este sábado aquí a Madrid. Aproveitando que estamos aquí os 5 hoxe, que estamos en Madrid, contádeme como, desde aquí, desde Madrid, como estades vivindo estas previas á chegada do Papa, Javi. A ver, yo estoy muy pendiente porque voy a cubrir el acto del lunes, que me parece un acto muy relevante. Es la primera vez No Congreso de los que un Papa Diputados. va a hablar y va a hacer un discurso en el Congreso de los Diputados. No me parece un asunto cualquiera. Me parece que, de hecho, la propia Conferencia Episcopal y el propio Vaticano están subrayando mucho que no va a ser un discurso más al uso. Y me parece que además es un momento interesante, ¿no? Algunos estaban diciendo que al margen de subrayar algunos de los problemas que tenemos en España, como va a ser también en Canarias el tema de la inmigración, etcétera, pero es un momento interesante para subrayar en el Congreso de los Diputados algo que esté por encima de las peleas diarias, ¿no? A concordia, ¿no? Concordia, la capacidad, estábamos hablando antes, en el caso de esta inversión de MG y de SAIC en Galicia. Entendimiento. Bueno, lo que puede conseguir el trabajar juntos, el trabajar unidos. No es lo que nosotros vemos en el Congreso de los Diputados. Que no quiere decir que no tenga que haber oposición. Luego seguramente vamos a tratar otros temas de candente actualidad, ¿no? Pero yo creo que ahora subrayar que hay valores y que hay una sociedad en España, que hay una sociedad democrática, que hay una sociedad que ha avanzado, que hay una sociedad que se ha asentado, que se preocupa de los más desfavorecidos. No estamos hablando de un país que deja a la gente abandonada atrás. Yo creo que eso también nos retrata y nos define. Define a Europa, que es uno de los grandes valores, ¿no?, frente a el imperialismo americano y el imperialismo comunista chino, pero Europa se destaca fundamentalmente por todo eso. Y España yo creo que también tiene la posibilidad de escuchar por parte del Papa. Yo creo que lo va a subrayar bastante, esa continuidad y esa importancia de los valores que trascienden lo cristiano. Yo creo que por aí vai ir. Un matiz, non se pode poñer na mesma liña o imperialismo chino que o imperialismo estadounidense. O estadounidense arrasou por donde pasou, con guerras, e dende logo a China podese facerlle críticas, pero non ten ese imperialismo depredador que é tan característico de Estados Unidos. Dito isto, eu estou expectante, sobre todo porque é moi novedoso o que vamos a ver o luns. Refíreste expectante polo que diga o Papa León XIV no Congreso de Deputados o luns. Efectivamente, polo que diga o luns, e tamén polas lecturas políticas que se vai facer a un lado e a outro. De feito, dame tamén un pouco de pena a lectura política da visita do Papa, non? Porque, ao final, para os que profesen a fe católica e para os que non tamén, ao final, política e religión son dous cousas que nunca se deben misturar. Esperemos que as lecturas sexan respectuosas e que non traten de instrumentalizar o dito polo Papa para decir o Papa está do noso lado ou do contrario, porque o Papa non está de ningún lado político. O Papa sigue a doutrina social católica, o Papa ten que difundir a palabra do Evangelio, esa é a súa función. Cando fala de inmigración, cando fala de seguridade, cando fala do tema que fale. Entonces, non me gusta demasiado as lecturas políticas que fan a un lado e ao outro. En todo caso, creo que é unha honra tamén para España que veña o Papa, no sentido de que o sumo pontífice de millóns de católicos, é unha oportunidade tamén para ser noticia internacionalmente lonxe dos escándalos de corrupción que están cercando o goberno. 21 actos ten programados, León XIV. Bueno, é un Papa xoven, non? Dos que coñecemos nós, o máis xoven de todos, seguramente terá forza para eses e para algún máis. A mí dame certo... Bueno, espero que se sepan comportar os nosos diputados o luns no Congreso diante do Papa, non? Estaba lembrando agora o día que... Porque que pensaste que pode pasar? Bueno, unha vez... Unos ya han dicho que non van a acudir, claro, ¿no?, en algunos partidos. Eu lembrome un día que Íñigo Errejón empezou a falar de salud mental e alguén da bancada lle gritou vete al médico. Eu espero que a ninguén se lle ocurra facer unha cousa semellante co Papa diante. Pero eu creo que é importante a visita do Papa por varias razóns. Primeiro, porque España
nos gusta ou non, a min gusta, non teño ningún problema con eso, son católico, non moi practicante, pero católico, penso que estamos ante un dos países máis importantes do catolicismo a nivel mundial, e facía tempo que o Papa non viña a este país. 15 anos. 15 anos. Segundo, porque como moitos países europeos, isto podería casi conectarse ao que decía Paula do imperialismo americano, estamos a sufrir a chegada de igrexas de outro tipo que non son a católica, e que pregonan valores que eu creo que non teñen moito que ver, por exemplo, coa nosa Constitución. E terceiro, porque en Europa, creo que onte mismo, se firmou esta especie de tratado para empezar a levar emigrantes a centros de internamento en terceiros países que non están dentro da Unión Europea, e creo que o Papa tamén pode aproveitar estes discursos para refrescarnos a memoria sobre que se fundou Europa, cales foron os principios fundacionais de Europa. Entre eles estaba a solidaridade. Estábamos vendo agora, mentras falaba Rafa, unhas imaxes de membros do SAMUR facendo unha especie de curso e dándolle unhas indicacións, porque os máis de 1.500 voluntarios e voluntarias que van participar estes días aquí en Madrid nesa visita do Papa están recibindo algunhas técnicas, algunhas indicacións de primeiros auxilios, porque espérase que haxa milleiros, centos, máis de 2 millóns de persoas, é o que se espera que haxa estes días nos actos do Papa. Entón, eses voluntarios teñen certa formación, porque ademais haberá moitísima calor e tanta xente, pode haber algunha emerxencia. Dito isto, Bieito, teu turno. Pensas que o que máis destaca da visita do Papa é esa intervención tamén prevista para o luns no Congreso? Creo que é un acto máis moi relevante, porque é a primeira vez que un Papa se dirixe nas Cortes Españolas aos parlamentarios, pero eu creo que a visita do Papa ten unha dimensión pastoral moi importante nun dos países máis significados dentro da cultura católica, xa non digo da religión, senón da cultura. Eu creo que o César, lo que é del César, e a Dios lo que é de Dios, que está nos evangelios. Entonces, non haberá que mezclar. É certo que España declárase, según o último CIS, o 70% da poboación católica. Non practicante, na inmensa maioría, pero sí católica, non? É dicir, que estamos nun país católico, e eu espero o que dicía o presidente da Conferencia Episcopal, o Gallar. E o Gallar, este viaxe pudera supoñer, operar un milagre, cambiara un pouco as relacións e a convivencia entre os españois dun lado e do outro, desaparecera dunha vez o muro e voltáramos un pouco á convivencia. O mellor está un pouco altas as expectativas, Bueno, eu digo que o Gallar, é dicir, que non sea por non pedirlo a Dios ou a San Andrés de Teixido como mediación, pero en todo caso, vamos a ver, Galicia, que a mí me parece moi interesante, Galicia é moi probable que o Papa poida voltar no ano santo. Hai un dato moi curioso que me dixo o cardenal Rouco Varela fai 15 días, que coincidín con el nun acto, que estiveron unha semana antes, e que lle dixo o propio Papa, que fala un castelán perfecto, díxolle que tiña antecedentes galegos, que tiña súa nai. Sí, bueno, a nai de súa nai. A súa nai e tal, me parece que é a bisaboa casi, que saiu de Galicia, pero bueno... Pero nin así agora pasa por Galicia. Bueno, home, é que non pode... Non pode ir a todo. Ainda así fai un viaxe bastante ambicioso en moi completo, é certo. E é moi probable que ao mellor aproveite e viña a unha xornada da xuventude, non a JMJ clásica, pero sí a unha xornada con rapaces no ano santo, é dicir, que esa é unha posibilidade. E xa por rematar, eu creo que hai que suliñar que el puxo o nome de León XIV para seguir a estela de León XIII, que foi o primeiro papa que abordou no Rerum Novarum, na súa encíclica, todas as cuestións da revolución industrial. E ele agora preocupalle a revolución digital, a inteligencia artificial, e dai a magnífica encíclica que ainda non está sendo analizada en toda a súa dimensión, que é a magnífica de Humanitas. O que máis trascendeu case foi eso da inteligencia artificial, pero é certo que fala tamén aí de concordia, da necesidade un pouco de abrirse e de entenderse, non? É unha ferramenta útil, pero que non sexa que non se leve por diante a propia humanidade. Yo creo que de todas maneras la imagen que va a ver el mundo no es ninguna de esta que hemos hablado. La imagen que va a ver el mundo tiene que ver con la Sagrada Familia. Y sí, yo creo que por el tirón que tiene Barcelona en el mundo, por lo que significa esa figura, yo creo que esa imagen del Papa inaugurando la torre y todo lo que es el completo ya de la Sagrada Familia la vamos a ver en todo el mundo. Y desde el punto de vista
interno y también mensaje político importante, casi al nivel del Congreso. Yo creo que el viaje a Canarias con los inmigrantes tiene una trascendencia muy grande. Seguindo, eso tiña a Secretaría de Estado do Vaticano previsto con Francisco. Francisco había dicho que de vir a España pero él se ha iría a empeñado en Canarias. decir, quiero hacer ese viaje que tenía Francisco, y yo creo que además al puerto de Agueneguín va a ser un Vai estar mensaje tamén nas muy sedes de relevante. Cáritas, vai ter unhas visitas, vai facer 2.500 kilómetros en total. Nestes 6 días se vai percorrer lugares e sitios emblemáticos moi buscados, moi pensados, moi simbólicos, entre este, certo, tamén a Catedral, a Sagrada Familia. É importante respecto ao viaxe de Canarias, porque eu creo que vai ser o que máis vai instrumentalizar a esquerda para tratar de legitimar o modelo migratorio. Unha cousa é decir, como di o Papa, todas as persoas por nacer son iguais en dignidade, cando unha vez que están aquí temos que tratalos coa toda dignidade e con todos os dereitos, e outra cousa é o modelo migratorio masivo que temos e que estou segura, tristemente segura, de que van instrumentalizar as palabras do Papa nese sentido. Non sei, por eso eu quero recordar o que a doutrina social católica é o que di o Papa. O Papa, o primeiro que di é, antes de falar do dereito a migrar, dice dereito a non emigrar, no sentido de que é unha tristeza absoluta sair da propia patria, cando foi agora o último viaxe que tuvo en África, comentou que o drama era ese e que, por favor, a xente xoven trate de construir a propia nación antes de arriscar a vida para logo Ele sabe non moi ben ter... porque ele ven de unha zona que é a zona de Efectivamente, Chiclayo, no norte de Perú, donde moita xente migrou aos Estados Unidos, a outros países, e a España tamén, pero sobre todo aos Estados Unidos. E ele é que hai que decir que este é un papa moi singular, porque ele nace en Estados Unidos, pero prácticamente toda a súa desenvolvemento como cura, en realidad como agustino, vai como misionero en Sudamérica. E por acabar, que non terminara, eu si extraño unha visita a Santiago, hai que decirlo, pero eu creo que vendrá, e tamén extrañarei moito se non pronuncia estas palabras, aínda que creo que é un papa con moito coraxe, só hai que ver o posicionamento contra Trump, que creo que foi moi valiente. Ogallá se acorde dos cristianos perseguidos, tanto polo sionismo en Israel como polo islamismo en varios países norteafricanos, fundamentalmente donde se mata e persigue simplemente pola fe católica. Eu ia dicir que vai ser tamén interesante comprobar en primeira persoa a súa condición de verdadeira estrela do rock. Porque o Papa ven a España, como vai a todos os lados, prácticamente como unha estrela do rock. Creo que a visita calcúlase que o custe da visita pode rondar os 15 millóns de euros, o cal non é mal caché, pero sobre todo o retorno económico que se espera con esta especie de que se chama de turismo religioso, non? Que é algo que moitas veces podería incluso chocar de frente con cousas que leíamos... Santiago de Compostela é o mellor exemplo do turismo religioso. Sen dúbida. Camiño de Santiago. Todo o camiño de Santiago, todo Santiago. Estaba pensando en aquel pasaxe da Biblia no que Jesucristo saca o cinto, como quen di, e bota os mercaderes do templo. Pero eu creo que Jesucristo aos turistas non lle faría iso. Coincide, ademais, a visita de León XIV cos concertos de Bad Bunny que están tamén sendo nestes días aquí en Madrid. Eu vos preguntaba ao principio, como madrileños, ou sodes galegos, pero estás vivindo en Madrid, como vivides estes días aquí? Estádelo notando que está pasando algo, que está chegando o Papa e que está o día a día? Contémoslle os galegos que nos están vendo, como desde Madrid estades percibindo esta chegada? Homos, que vivimos no centro con certa angoxa porque sabemos que vai ser un fin de semana duro, vai haber moita xente, vamos a ter que convivir con mareas de persoas, pero bueno, creo que os que vivimos en Madrid, en parte tamén vivimos en Madrid por estas cousas, non? Son cousas que pasan aquí, non pasan no meu querido Campelo, por exemplo. Sí. No era una mala visita esa, el Papa Campelo. Papa Campelo estaría moi bien. Yo vivo muy cerca del Bernabéu, además, y de la Plaza de Lima. Vai a ser un dos eventos máis multitudinarios e importantes. A los vecinos nos tiene ya contentos en general todo lo que tiene que ver con eso, pero bueno. Pero es verdad que yo creo que ante estas situaciones lo que tienes que hacer es armarte un poquito de paciencia, coger más tiempo, ¿no? Prever un poco las cosas, itinerarios distintos. El taxista que me ha traído hasta aquí hoy ya estaba jurando en arameo, ya que estamos hablando
de ese tema, jugando un poquito en arameo con todo lo que es Madrid, porque es verdad que está un pouco caótico últimamente. Sí, é certo, haberá liñas de metro pechadas, haberá tamén moitas vías que non se pode acceder. É certo que o transporte público e o servizo de bicicletas municipais van a ser de balde, están sendo de balde estes días para facilitar a mobilidade, pero que hai moitísima xente que vai vir a ver o Papa, a cidade é moi grande tamén, pero vanse concentrar os eventos multitudinarios en sitios do centro moi concretos, vai ser moi complicado moverse, ou está sendo xa? Está sendo xa, eu iba a dicir o mesmo porque onte xa fun con un taxista que tamén xuraba en arameo, efectivamente, pois simplemente que quenes vivimos en Madrid, especialmente se estáis máis polo centro, o único que podes facer é ter unha certa previsión. Se queres coller un taxi a mesma mañá do 6 ou do 7 que vai estar facendo actos céntricos, pois terás que ter esa previsión, pero nada máis que paciencia, porque creo que merece a pena polo que representa económica e simbólicamente. Vieito, hai que camiñar moito estes días. Nada, fai moito calor, Sí, é certo. Fai moito Estamos calor con 30 en grados. Madrid, e para os que somos de Galicia acostumados a unhas temperaturas máis lixeiras, fai moito calor. Pero dito isto, eu ao revés, o que demostra o plural da sociedade, ao que nos temos que acostumbrar, eu trouxe un taxista que estaba encantado. Non paramos de traballar. E eu fui ao aeroporto, normalmente tardo 2 horas en cargar, tardei 10 minutos. Non paro de traballar. O gallase é sempre así. O sea, que para que vexades que non todo o mundo ve o mundo da mesma maneira. Pero o taxista non contou co mellor é máis por culpa de Bad Bunny que do Papa nestas fechas. Eu non sei. Podería ser. El falaba do momento que ele estaba a percibir de efervescencia. Entón, o que vai ser este fin de semana en Madrid, vamos ter a Bad Bunny por un lado, o Papa polo outro, a Feira do Libro de Madrid, eleccións no Real Madrid, o sea, isto vai ser. Bueno, pero as eleccións do Real Madrid non creo que convoque Que movilice socialmente a cidade, non? Sí, desa maneira. Os hotéis, iso non me parece. Hai que decir tamén que podemos estar orgullosos en España da crítica cultural que se está a facer respecto ao concerto de Bad Bunny, que xa o deu por moitos países de Hispanoamérica, e donde saiu unha crítica cultural en fin, non o vou a calificar, do concerto de Bad Bunny, e aquí en España estáse a facer esa crítica cultural dende un feminismo ben... Que falar moito aí, poderíamos Sí, falar de Bad Bunny, falar moito, da casita, non? De Bad Bunny e todo o que está tendo... Esa cousa elitista... Sí, parece que de pronto deu a volta todo a historia de Bad Bunny, pero, bueno, todo o foco posto nesa visita do Papa, e dicimos o luns no Congreso dos Deputados, no Congreso dos Deputados onde, ademais, estaban falando aquí agora, hai moita efervescencia estes días en Madrid porque hai moitos eventos. De momento non hai eventos no Congreso dos Deputados, pero podería habelo, segue estando sobre a mesa a posibilidade desa moción de censura, aínda que parece que van pasando os días e vai baixando tamén un pouco a intensidade desa petición. Non sei en que pensades vos. Eu penso que... Non sei, eu que vexo moi difícil, non? Primeiro a vexo agora mesmo un tanto contraproducente para quen máis a pide que Alberto Núñez Feijóo. Eu penso que todos estes momentos que fai, estas cousas que di, teño a sensación de que as di porque sinte que as ten que decir, pero en realidade no momento político que estamos a ter, a él non lle compensa moito agora meterse nun tema dunha moción de censura, non? Ter que estar pedíndolle o apoio a aqueles forzas coas que no seu día patou o PSOE que tanto criticou eles eses pactos como son Junts e PNV. Eu creo que agora mesmo Núñez Feijóo co panorama demoscópico que ten por diante, o único que ten que facer é como inimigo das cancións, non? Sentarse na porta da casa e deixar o tempo correr. Estou de acordo. Vaya por diante que se o PSOE Pedro Sánchez coñecera a dignidade e a responsabilidade institucional, o que teria que facer é disolver as Cortes e convocar eleccións, pero como eso non vai pasar, el, dende logo, vai a aguantar ao final da legislatura e creo, non son ningún oráculo, pero creo que non me confundo se digo que el, baixo ningún concepto, vai a mover ficha en clave de convocatoria de eleccións, non? Fíxate que estás dicindo eso, estás facendo moito fincapé, eu digo, jolín, agora que as semanas políticas
o sea, que nun día político pasan tantas cousas. Eso é verdade. ¿no? Estás como aí dando por sentado, e o eso é mellor a verdade, vindeira pero- semana estamos falando de, que sei, eleccións anticipadas ou, non Eso sei, é verdade. parece que non, e dende logo Pedro Sánchez a mensaxe que traslada sempre é que haberá legislatura ata o final. As vacacións están a... É certo, sí, tamén é verdade. esquina. E iso é verdade, pero Verdade. que máis tiña que pasar, ou que máis casos de corrupción, bueno, que máis tiña que pasar para que Pedro Sánchez o PSOE se plantexara esas eleccións? Creo que é imposible que pase nada máis, imposible. Esa afirmación tamén me fai ir, No, porque pode están pasando pasar, cousas pero quero constantemente. decir, Sí, non, isto de broma, que es- cantidade e calidade xa de todo o que sabemos, sobre todo a nivel de corrupción, xa se nos poñemos a falar do que é o fondo programático da legislatura, no sentido das promesas incumplidas, pero bueno, eso parece que xa non move a nada. A min móveme como cidadán, non me gusta que sexa un cheque en blanco, non? O voto cada 4 anos, pero se non move a corrupción, imagínate o outro, non? Pero sobre a moción de censura, simplemente decir que estou totalmente de acordo co compañeiro, agora estáse a falar dunha moción de censura instrumental, que é únicamente para disolver as Cortes e convocar as eleccións, é o que está... Poñer un candidato provisional. Efectivamente. Imos escoitar a Alberto Núñez Feijóo falar sobre isto. No sé qué harán otros. No pretendo remover conciencias. No busco atajos porque lo que conviene atajar es la situación del país. Y no vengo a pedir favores ni tampoco a regalarlos. A lo que vengo es a defender la necesidad de un proyecto limpio. Y a lo que vengo es a garantizar, en todo caso, que devolveré la decencia a mi país, con ayuda o sin ella. Vieito, di Feijóo, con axuda ou sen ela? Vamos, A que se está referindo? Bueno, a que non pode facer un plantexamento como que fixo Pedro Sánchez. El tense que diferenciar clarísimamente de Pedro Sánchez para... Dis pola moción de censura a Rajoy. Claro, no sentido de que el nin pido favores, nin vou facer regalos. É dicir que, e a mí pareceme que ese é o discurso que ten que ter e a coherencia que ten que ter Feijóo para precisamente pescar no centro-esquerda, para precisamente eses 2 millóns de persoas que teñen dúbidas, que normalmente votan unhas opcións máis á esquerda e tal, e que probablemente están moi decepcionados. Por exemplo, como Ferreras, non? Que Ferreras está agora facendo, dicía onte, tiña razón, dicía, oye, si son tan bons os datos do... Ferreras, refiriste ao xornalista de La Sexta. Sí, refiremos non o torero do outro día que se montou, non, Ferreras, que dicía unha cousa que tiña razón. Home, se son tan bons os datos do CIS, por que non convoca eleccións, non? Ou o magnífico artigo de onte de Antonio Caño, que dicía, home, non lle volvemos a dar protagonismo a Junts e ao PNV. Junts e o PNV, entre os dous, suman 600.000 votos, nun país de casi que 50 millóns de persoas. Entón, eu que sí creo que ten que facer Feijóo é aguantar, e cando chegue, como chegue, abordar reformas moi profundas, e unha delas é que se non aprobas os orzamentos poderás prorrogar unha vez, pero como fixeron en Alemania Scholz, se non aprobas o orzamento, convocas eleccións. Tens que dixo a obriga de disolver as cámaras. Esta anomalía que estamos a vivir de toda unha legislatura sin ter o marco xeral que dirixe a actividade dun goberno é unha anomalía francamente inédita en toda a Unión Europea, non? E temos que devolverlle un pouco a normalidade á vida democrática do país, non? Casqueiro, di Vieito, ten que aguantar Feijóo, e o mesmo tamén se está dicindo de Pedro Sánchez, ten que aguantar. Trátase de aguantar agora mesmo e xa está. A ver, yo no me atrevo a... Llevo muchos años haciendo información política en Madrid, no me atrevo a vaticinar lo que puede pasar, porque puede pasar cualquier cosa. Yo sí creo que la legislatura está agotada y que estamos en un final de ciclo, pero esto puede durar mucho. Claro. Y puede durar mucho por muchas razones, ¿no? Bueno, moito ata pero xullo do 2027. Un año en estas condiciones, Sabela, é moito. Es mucho, ¿no? Ya estamos viendo lo que ha pasado en los últimos meses y la situación, y lo que quiero matizar es algunas cosas, ¿no? Porque yo creo que todo es complementario. Siendo gravísimo lo que está pasando al PSOE, es complementario situarlo y ser un poquito cautelosos y medirnos. Por ejemplo, yo estaba escuchando ahora la intervención que hemos puesto este total de Feijóo hoy, y yo creo que Feijóo no tiene que devolver la dignidad al país, porque el país tiene dignidad.
Esto para empezar, ¿no? Otra cosa es que haya un problema grave político y que el gobierno y el partido del gobierno estén en una situación verdaderamente crítica, que lo están, es compatible, pero el país no ha perdido la dignidad, ni mucho menos. Y luego, además, negociar con partidos nacionalistas, catalanes, vascos, gallegos o donde sea, tiene que ver con lo que es este país a día de hoy, que yo creo que Feijóo todavía no lo ha entendido, viniendo de Galicia y de lo que nos habían vendido y lo que nos habíamos creído algunos de lo que era Feijóo en Galicia, ¿no? Y voy al tema. Entonces, siendo gravísimo, y ya lo he subrayado varias veces y todas las que haga falta, a mí esta historia de la moción de censura me parece una moción de censura de hojalata llena de trampantojos y de farsas, ¿no? Porque ¿a dónde va Feijóo a pedirle a los socios PNV y Junts que hagan nada instrumental? Ahora matizo lo de instrumental porque tampoco es verdad lo de instrumental. Cuando les has maltratado y les has llamado cómplices de la mafia. Hoy mismo he escuchado a Aznar hablándole de ellos de mentecatos, etcétera, etcétera. ¿Dónde vas? ¿Qué pretendes que te regalen ahora si no has sabido trazar ni un puente, ni una relación con un partido, con varios partidos que teóricamente e ideológicamente deberían de estar cercanos a ti, ¿no? Si tú los has maltratado de esta manera y les has insultado de esta manera, porque es así, y lo oigo cada semana en el Congreso de los Diputados, ¿dónde pretendes ahora que te regalen nada? Porque lo que quieres es que te lo regalen. Oiga, no, voy a hacer esta situación instrumental y voy a matizar ahora el instrumental para que se vea la farsa, para que luego yo haga unas elecciones y gobierne con Vox, porque no hay tu tía. Yo este fin de semana, no sé si lo visteis vosotros, pero vi 3 encuestas y el PP de 137 sube a 141. A 145, eso es lo que gana en esta situación de caos que se retrata generalizada del gobierno. El PP sube 5 escaños. El que sube y el que se aprovecha de toda esta situación es Vox. Con lo cual tú vas a gobernar con un vicepresidente que se va a llamar Santiago Abascal. Y cuando digo lo instrumental, y termino ahí porque creo que es importante, no era una mala idea la de ofrecer eso. Hoy Margallo incluso habla de una personalidad independiente, etcétera, etcétera. Pero claro, si a continuación tú dices, y aprovechar antes de las elecciones para hacer limpieza generalizada. Limpieza generalizada, o sea, hay algunos de los organismos que Feijóo pretende limpiar y cambiar de la noche a la mañana que han tardado años y años y años en renovarse. Televisión Española, el CIS, el Consejo de Estado, ni más ni menos, el Tribunal Constitucional, la Comisión Nacional del Mercado de Valores, organismos que han tardado los partidos en pactar años y años. Él pretende de la noche a la mañana que todos los partidos que estén presentes en esa moción instrumental se lo regalen también y lo ofrezcan. Todos sabemos que eso no va a suceder. Con lo cual, yo creo que lo de la moción de censura no tiene sentido por muchas razones, pero lo peor de todo es que estamos en un callejón sin salida. En Junts dinlle a Feijóo que vai a falar con Puigdemont a Waterloo. E desto sobre o que falabas, falou tamén hoxe Vox a voceira Pepa Millán. Y cuanto menos, pues condenable que el Partido Popular se siente con un partido separatista fuera de España, con un partido que ha dado un golpe de Estado y que, pues bueno, contra el que el Partido Popular decía que iba a convertir al Senado en un dique de contención frente al golpismo del separatismo en Cataluña, y ahora resulta que se sientan o que pretenden sentarse con ellos. Nosotros creemos que ningún español entendería eso, pero aquí, en cualquier caso, lo que urge, más allá de debates artificiosos que luego se materializarán o no, es que se actúe. Y que si el Partido Popular quiere presentar una moción de censura, que la presente, pero que deje de marear a los españoles y de entretener con cosas que luego al final no se materializan, porque lo que están haciendo, mientras tanto, es dar un balón de oxígeno al Partido Socialista, que, insisto, debería estar atemorizado por lo que debería ser una oposición total y frontal a toda la corrupción del Partido Socialista y de sus socios. Vieito. Eu creo que Feijóo dixo claro que non iba a ir a Waterloo, que non ten, xa dixo que non pedía nin quería atallos, nin iba a regalar nada, nin ofrecía nada. Eu creo que a mí parece dos comportamentos máis limpios e máis lexítimos que hai. Eu aspiro a gobernar este país, pero non quero os atallos que colleu Sánchez de aliarse cos herdeiros de ETA ou con partidos que nos seus estatutos, nos seus obxectivos teñen a acabar co proxecto democrático e constitucional que hoxe representa España, non? É dicir, o PNV e Junts non creen, home, Junts, entendo que haya visións distintas, pero Junts abertamente quixo declarar a independencia de Cataluña. É dicir, non teñen nada que ver con... Pero Junts é necesario para esta moción. Ou non, Sería necesario. Agora mesmo, se produciran as eleccións e houbera os
se produciran os resultados que din todas as enquisas, tiñamos a suma entre dous partidos de 200 escaños. Non sería necesario Junts, por non ser necesario, non sería necesario nin Coalición Canaria. É dicir, vamos a ver, se me entendedes a ironía. O que eu creo é que, porque, por certo, Javier, Televisión Española, o CIS e o Consello de Estado non necesitou moito tempo Sánchez para quedarse con eles. Televisión Española 4 años para renovar el Consejo. No. Televisión Española. Puso a Rosa María Mateo en el minuto 1. No. Rosa María Mateo desde el minuto 1, O sea que no. Eso, o CIS puxo PSOE 4 años para llegar al Consejo. desde o primeiro momento. É dicir, que eso non é... Pacto E o Consello de Estado puxose a Carmen Calvo tan pronto non serviu como vicepresidenta. Vamos a ver, a min o que me parece, por rematar esta cuestión, é que para min, é moito máis inquietante. Hai que pensar que Pedro Sánchez fixo unha moción de censura con 84 escanos e gobernou casi que un ano con 84 escanos. E despois non colleitou nunca fixo nas primeiras eleccións cando saliu con Pablo Iglesias, tuvo 120 e tantos e agora ten 121, me parece, ou 120. É dicir que, coño, 140 parece que é moi pouco. Pues, home, son 20 máis que os que ten agora. Pedro Sánchez está gobernando sin orzamento, e está gobernando sin orzamento. Que hacemos con PNV, con Junts, con el BNG? Que hacemos con esos partidos? Oye, que vivan... Los ilegalizamos. No, como ilegalizamos el nacionalismo. Pero vamos a ver, tú le niegas la vida a vos. No, que estén aí. Mira, por lo menos Paula es sincera. Paula. Que dice? Que digo que a min pareceme que non estaría mal ilegalizar los partidos que queren romper a nación que pretenden gobernar. Os españoles non, por suposto que non. O que pasa é que hai que poñerlo na súa xusta medida. É que Junts e o PNV suman 600.000 votos. Nada máis. En todo caso... Na súa xusta medida, que entendemos por romper a nación? Porque se decimos que BNG, Bildu, Junts, estes partidos nacionalistas... Bildu levaba hasta etar las nacionalistas. Eu teño a sensación de que Vox tamén ven a romper a nación tal como a coñecemos nós. Bueno, de momento non demostrou tal cousa. De momento non tocou poder tampouco. De momento tampouco levou... Tan legítimo é Vox como Junts. Por certo, Vieito, que estaba pensando antes cando dixeche o de Ferreras, que dixo isto de que se os números son tan bons porque non convocan eleccións, acordeime daquilo que dixo Esther Muñoz, de que o 60% dos españois queren un goberno PP-Vox, pois que se presenten xuntos. Esther Muñoz do Partido Popular. Sí, estaría ben. Pero non necesitan eso, podense presentar por separado. Pero se Muñoz ten tan claro que... Sumaría. A tautología non é a mesma. É dicir, se o CIS lle dá unha maioría a Pedro Sánchez, Ferreras di, por que non convoca eleccións? Non é o mesmo que irán un goberno PP-Vox, xa o di a palabra. PP por un lado, Vox por outro. Non é o mismo. Non é a mesma tautología. Yo recuerdo que en la época fúnebre que vivimos del proceso separatista en Cataluña, había un gobierno del Partido Popular, se aplicó el 155 y vivimos lo que vivimos esos años y esos meses tan terribles, ¿no?, para Cataluña. Yo no creo que estemos peor que en ese momento en Cataluña, ni mucho menos, estamos muchísimo mejor. Yo no veo cuál es el problema que efectivamente haya gente que se sienta nacionalista y separatista y puedan convivir y expresarse en el Congreso de los Diputados, si los ciudadanos gallegos, vascos, catalanes se pronuncian por eso, y deberíamos de hacer un esfuerzo por intentar que todo eso fuera posible, convivirlo en el Congreso de los Diputados. Y a día de hoy yo creo que eso es posible. Otra cosa es que hay una mayoría que algunos quieran de un partido de centro o de centro-derecha con un partido ultra que está a favor de posiciones racistas, homófobas, ultras, racistas, homófobas y antifeministas, como es, por ejemplo, Vox. Españolas Bildu y antieuropeas. Bildu son herdeiros, empezando por Otegi e a portavoz, que era a que suliñaba, mataban. Casqueiro, mírame aos ollos, mataba. No, é que Bildu é o maior, pero déxame falar, porque se non me deixas falar, Bildu mataba, e é o maior apoio que ten o señor Sánchez. Por que? Porque está sacando asesinos á rúa, e porque
gracias ao 155, os cataláns tamén levaron un aviso de que o Estado é moito máis potente que os partidos. E iso explica moito do que está a pasar en Cataluña, que ainda así é mentira de que o problema catalán este amañado. Non está para nada amañado. Para nada. Chámame moito a atención Outros españoles que pensamos se de outra fale, Hombre, claro, por suposto que sí, Son 50 millóns. Por suposto, a min chámame a atención que se defendan ningún tipo de nacionalismo dende o progresismo, porque falase, Vox coas posturas... tampouco los entendo. Como que non? Se está aquí a criticar as posturas antifeministas, nacionalistas españolas, que pasa? Critícase as nacionalistas españolas... Claro, e Ábalos... Mira, que estemos principios socialistas, principios feministas de verdad, non tragamos que a instrumentalización do feminismo que fai xente dos nacionalismos. O sea, porque, dende logo, non demostraron cos seus feitos e coas políticas que implementaron que teñan ningún feminismo. O sea, eso dende logo. Logo, a min pareceme totalmente paradóxico tratar de aceptar posturas nacionalistas excluxentes en nome do progresismo. Eso fan os nacionalismos fragmentarios. Non queremos ser excluxentes nos nin moitísimo menos, pero chegou a hora de acabar este programa, xa o sentimos, porque estaríamos falando moito máis tempo. Teñemos ademais máis temas. Teño aquí anotado a transferencia da xestión da autoestrada AP9 a Galicia, a investigación do caso Zapatero e tamén o xuízo normal de Pedro Sánchez, pero hoxe houbo como moito acaloramento nos temas principais dos que falamos en inicio e non deu tempo para máis. O martes que ven estamos de novo aquí no Conexión Galicia e xa falaremos da visita do Papa que está entre o 6 e o 12 en España. Moitísimas grazas por acompañarnos, grazas Javier Casqueiro, gracias Rafa Cabeleira, gracias Paula Fraga, gracias Bieito Rubido, grazas a vostedes, que teñan moi boa tarde. Vémonos o martes e tamén ao longo destes días na Televisión de Galicia.